Bos días, grazas por vir a esta rolda de prensa onde vos queremos dar a coñecer unha serie de iniciativas que presentamos no Parlamento Galego por mor da intención que ten a empresa Puleva de cobrarlle a supertasa, creo que dos anos 97, 98, senón 96-97, un ano antes, aos gandeiros da comarca, gandeiros que, como xa todos e todas sabedes, non están pasando por a mellores das situacións e encima veñen este tipo de medidas para axudar a profundizar na crisis que está sufrindo o sector. É curioso que esta empresa que era cobrarlle agora a supertasa aos gandeiros cando naquel momento non se cortaron en vender a leite que produciron estes mesmos gandeiros. E sin máis, damos paso a Tereixa Paz, que é a parlamentaria do Bloque Nacionalista Galego encargada dos temas agrogandeiros no Parlamento Galego. Ben, bos días a todas e a todos e moitas grazas pola vosa presenza, que, como decía o responsável local do BNG na Estrada, Magariños, coa finalidade de dar conta dunhas iniciativas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Galego para facernos eco dunha problemática que se están enfrontando numerosas explotacións lácteas, fundamentalmente desta comarca, pero que temos detectado que tamén estas comunicacións por parte de algunha industria se están producindo noutras comarcas do país. Concretamente, na comarca da Estrada, o que se está detectando é que por parte da empresa Puleva se lles está notificando os gandeiros que lles van pasar o cobro da taxa por sobreproducción do leite do ano da campaña 96-97. A nós, desde logo, parecenos un despropósito o que está acontecendo, como decía Magariños, nunha situación na que o sector lácteo está pasando seguramente por unha das súas peores crises e na que moitas explotacións, en concreto máis de 3.000, corren un grave risco de verse abocadas ao peche se non se actúa inmediatamente para provocar que empecen a cobrar unhos prezos dignos polo leite que producen. Pero neste caso danse, desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego, tres circunstancias que desde a Xunta de Galiza deben ser asumidas inicialmente, que é, por un lado, que estamos a falar dunha taxa de sobreproducción ocorrida hai máis de 16 anos, no ano, concretamente na campaña 96-97, que a notificación que se fai por parte da empresa Puleva, no caso concreto desta comarca, cita unha liquidación teóricamente feita polo FEGA, polo Fondo Español de Garantía Agraria, pero que non se axunta ningún documento por parte da empresa que acredite a veracidade desa liquidación, nin a que corresponden e que conceptos abrangue as cantidades que se lle reclama a cada unha das explotacións. E hai outra cuestión que, desde logo, a Xunta de Galiza xa debería ter alzado a súa voz para apoiar a estes gandeiros e que é que concretamente a taxa por sobreproducción do ano 96-97 non tuveron que pagala os gandeiros no seu momento. Non sei se recordades que precisamente naqueles anos, despois do ano 92, en que efectivamente no Estado español e en Galiza concretamente se empezaron a impoñer as sancións por sobreproducción por parte da Unión Europea, houbo varias campañas nas que houbo sobrepasamento da taxa, concretamente en Galiza. Na maioría dos casos houbo unha asunción deses pagamentos por parte da propia Xunta de Galiza a través do establecemento de avais por parte do IGAPE e concretamente na campaña 96-97, que fora unha das que a sobreproducción se produciu en maior magnitude e, polo tanto, a taxa que lle reclamaban as empresas aos gandeiros era a máis elevada. Creo que recordar que estábamos a falar daquela de 2.500 millóns de pesetas e que provocou, ademais, unha vaga de mobilizacións no sector lácteo seguramente a máis grande de toda a historia do noso país. Finalmente fora o propio Ministerio quen asumira
ese pagamento ou, en todo caso, quen se fixera cargo de que os gandeiros non tivesen que pagar esa supertaxa. Polo tanto, ao Bloque Nacionalista Galego parecelle incomprensível que agora, 16 ou 17 anos despois, a unhas explotacións concretas e por parte de unha empresa láctea, de unha industria láctea concreta, se empecen a reclamar estas cantidades aos gandeiros. Nós, concretamente, o que lle demandamos á Xunta de Galiza é que inicie actuacións inmediatamente en dúas direccións. Unha ante o propio Ministerio de Medio Rural e ante o propio Fondo Español de Garantía Agraria para verificar a que se corresponden exactamente estas débedas que se lle reclaman aos gandeiros, e segundo, para facerlles chegar aos gandeiros a garantía de que non teñen que pagar ningún euro por este concepto que se lles está reclamando, e que vai ser a propia Xunta de Galiza quen vai resolver a problemática para que non teña ningún tipo de consecuencia para as explotacións lácteas. Por lo tanto, nós creemos que a Xunta de Galiza debe trasladarlle nidia e claramente aos gandeiros e tamén ás industrias que paren de facer este tipo de requerimentos, que os gandeiros non van ter que enfrontarse agora ao pagamento de ningunha supertaxa de hai 16 anos, e que a propia Xunta de Galiza vai ser a que se poña ao frente desta problemática para resolvela ante o Fondo Español de Garantía Agraria. Ese é o contido, digamos, das iniciativas que nos presentamos no Parlamento galego, que, por desgraza, e por mor deste amordazamento que o Partido Popular quere someter a este Parlamento, pois seguramente non vamos ter, seguramente non, con total certeza non vamos ter ocasión de debatir sobre este asunto até xa entrado o mes de febreiro, porque, por un lado, neste período que estamos aínda hábil e ordinario de sesións, non vai haber ningunha comisión. No mes de xaneiro néganse a habilitalo para que poida haber comisións para facer frente aos graves problemas que teñen os galegos e as galegas, e nomeadamente o grave problema que está a atravesar o sector lácteo, que por moito que o señor Núñez Feijóo diga que o rural é algo máis que o sector lácteo, e é certo, pero sigue sendo a columna vertebral sobre a que se ten que sustentar o desenvolvemento económico e, polo tanto, a subsistencia de gran parte das comarcas do noso país. Aínda que, como dixen anteriormente, temos detectado que noutras comarcas, como na Terra Chá de Lugo, se ten recibido algunha notificación por parte de algunhas explotacións onde se están producindo dunha forma máis sistemática e máis numerosa, e donde, polo tanto, se reclama un volume moi superior de pagos aos gandeiros nesta comarca, concretamente, pero con moitísima diferencia. Aquí na noso concello, os afectados maiormente son gandeiros que da cooperativa Coastra. De feito, temos aquí unha comunicación a un gandeiro, a carta que tiña, o modelo que lle enviaron a un dos gandeiros non vou dicir o nome porque non quere o afectado que se lle diga como se lle comunica a carta, por carta, que teñen que facer, concretamente a zona de Bea, facerse cargo desta carga. Tanto nos 2 anos anteriores, nos que tamén se produciu unha importante superproducción, foi o IGAPE, a través dos seus instrumentos financeiros, quen asumiu esa supertaxa, e, polo tanto, non tuveron que facer fronte aos gandeiros. E nesta campaña, concretamente, despois de mobilizacións moi importantes, hai que lembrar que no ano 97 houbo eleccións autonómicas e que o señor Fraga se comprometera personalmente con todos os gandeiros que non ian ter que facer frente á supertaxa, e, polo tanto, posteriormente foi o propio ministro Arias Cañete, o mesmo ministro que temos agora mesmo, quen dixo que era o ministerio quen asumía pois que os gandeiros non tuveran que facer pago á supertaxa. Polo tanto, estamos ante unha situación tremendamente injusta no caso de que estes gandeiros teñan que facer frente ao pago. Primeiro, que no seu día non se pagou esa supertaxa, e segundo, que no caso de que agora decidiran reclamarlo a todo o mundo, non todo o mundo aí a pagar. Primeiro, porque o número de explotacións que había
na campaña 96-97 seguramente era máis do doble das que hai actualmente, polo tanto, pois máis da metade dos gandeiros que podían estar afectados ou xa non teñen explotación ou están xubilados ou mesmo en moitos casos seguramente xa nin viven para poder ser obxecto desa reclamación. Por iso nós non entendemos que desde hai 2 semanas que se empezou a detectar que por parte da industria se lle estaba reclamando esta suposta débeda aos gandeiros, que por parte da Xunta de Galicia ainda non se dixera nada, porque eu creo que o mínimo que tiña que ter feito era decirle aos gandeiros que se tranquilizasen, que non pagasen e que a Xunta de Galicia iba a exercer a defensa dos seus intereses, que eso, polo menos, debía telo feito a Xunta xa o día 12 ou 13 de decembro, que foi cando se coñeceu esta noticia. Home, serio non é desde o momento en que efectivamente non se achega ningunha liquidación feita por ningún organismo público, neste caso é o FEGA, que digamos que é o organismo encargado dentro do Ministerio de Agricultura ou Medio Rural, como se chame en cada momento, é o encargado de facer o seguimento tanto da produción como dos prezos, como da sobreproducción, etc. E como decíamos antes, aquí non se achega ningunha liquidación que acredite que efectivamente se produciu esa sobreproducción, non se achega tampouco ningún xustificante, como parece, digamos, intuirse do tenor literal da notificación de que Puleva Foods efectivamente no seu momento se lle descontaran eses cartos e que por eso agora pide a súa restitución e que non lle fosen restituídos xa de ninguna outra forma. E efectivamente, agora que estamos neste mundo en que todas as grandes multinacionais están facendo caixa pola vía que lle toque en cada momento e que se está estafando fundamentalmente os traballadores, neste caso os traballadores agrarios, pois a min non me extrañaría en absoluto que se tratase de alguna forma, como Puleva se está desfacendo prácticamente de todo o seu entramado productivo e industrial que tiña en Galiza, que queiran intentar recaudar pois unhas cantidades non despreciables, porque hai que ter en conta que algunhas persoas se lle reclaman 3.000 até 6.000 euros en concepto desa multa ou desa sanción por sobreproducción. Poderíamos estar falando dunha cantidade bastante relevante de cartos, e isto viría a redundar, como xa dixemos, nunha situación dramática que ten o sector lácteo, que se está vendo estafado por todas partes. Estafado cando se ve obrigado a vender o seu leite aquí en Galiza, concretamente a 28 e 29 céntimos, cando producilo costa 33 ou 34 según o modelo de produción, e cando no resto do Estado está polo menos a 34 céntimos e no resto de Europa por riba dos 37 céntimos o litro. Estafados os gandeiros que lle levan vendendo a un proxecto industrial que se empeñou a Xunta en promocionar, como é o de alimentos lácteos, durante moito tempo o seu leite, e que non o cobran, e que encima se viron obrigados a facer unha ampliación de capital a través de entrega de leite que nunca van cobrar, que, como temos dito no BNG, xa son as auténticas participacións preferentes do sector lácteo, unha inversión que xa se sabe que nunca van cobrar. En definitiva, os gandeiros están sendo estafados por parte das industrias, pero sobre todo, polo que vemos, están sendo estafados por parte do goberno, que debía ser o primeiro que tuvese como misión. A conselleira do Mar e do Medio Rural, a señora Quintana, a súa primeira preocupación debería ser poñerse á fronte do sector lácteo e dos gandeiros para defender os seus intereses e non estar ocultos, desaparecidos, permitir que estes gandeiros, que estas explotacións sexan estafadas vilmente tanto polas industrias, pola distribución e por todas partes.